Si total eres malo igual, tío, piénsalo. Que te vas facer tú, nada? Pero eu non son carre. E? Quedo-me atrás, é que vos jodan. Eu si, a ti fauche uns carretos, tío, que non os mereces, sinceramente. Eres un sidoso, encima. É que é unha cosa. Se non fora por min, estabas en bronce. En bronce. Eso non ten que ver, tío, porque chegaches a Liga dos Maiores. A mentira. Pero eso porque che subiu o elo, que tú terías 5 de elo. Que vai estar tocho? 1250. Eso non é nada. Mentira, ahora teño 1500. Hasta que empecé a xogar contigo tiña moi bon elo, recórdoche. De feito eu sempre baneaba. E pola tua culpa sempre perdía. Digo, se non te acordas, por se ves que tes un pouco de lagunas na memoria. E o ano pasado que si son era, pringao. Si, outra hostia che vou pegar. Por que dices con esa voz? Eu tamén son solo. No. Pillei a referencia. ¿Pero qué dices? Pero que a dúo queda sola. Hostia, que me mata. Xa veremos, xa veremos. Xa non vai haber torre. Sí. Que además é unha normal, tío. Pero pregunteiche.
Pero se nos vamos a rendear, ¿qué más da? Sí, en un minuto 5 podes. Este páxaro vai lentísimo. Casi. Eu vou facer cronos. Se total non o vou acabar. Que máis dá? Pero que xa estou morto outra vez. Que máis dá? Teu, que vai acabar a partida ahora. Que vas de sabiondo, non vales pa nada. Pringao. Que eres un pringao. Eres un pringao. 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 Se lle dou F7 polas risas. Hostias. Ahora vou ter que xogar esta partida. Pero non quero, tío. Wow. Non eres ambicioso, tío. Cal é o seu colega? Como sabes? Pero pode non ter ningún colega.
Dios, estou mortísimo, tío. Sí, igual sí. Sí. Estarán comprando GME. Que me fai gracia. Que fai este gordo aquí, tío? Estáme agredindo unha persona con un bate. Vou non denunciar. Vou te denunciar á policía. Tío, que tiñas unha pinta de querermos roubar, que flipas. Que me quería roubar o bufo. Que non o teño na boca, este calado. Si, bueno, eu pírome. Eu teño ulti, se queres. Ah, bueno, pois eu voume, vale. Gracias. Un placer. No, no, se queres quédame. Joder. Que xa estou aí casi, tranquilo, tío. Teño ulti, eh. Pois eu non. Eu estou vivo. Hostias, tío. Pero sí que son, eh. Sí que son amigos. Xa está morto. Baste meter speed. A heroína é o blue.
Casi. Both of you reported. ¿A quién va a reportar? Ah, pensé que decía a vos. A mí no. Ah, escapa. Hombre, que si se mueve tan recto. Xa ves. Damn Russians. Que son rusos. It's possible. ¿Qué dices? Home, que os son buenísimos, en verdad. Socorro, que me mata. Todo muerto, tío. Pero vaya violada. Nada. Tío, hay que tirarlo para donde se va a mover.
Xa. Este... Tamén os asustaches tú ahora. Cuidado, cuidado. Que reventa, pavo. Pírate, pírate, pírate que va sol. Sí, sí que teño. Sí, pero ahora, claro, está sol. Que asqueroso, tío. É que estaba en cooldown. Estaba en cooldown. Pero estaba en cooldown, tío. Gracias, tío. Qué amable. Reventa, ese pavo xoga moi ben. Sí. A verdade é que lle din 4 kills. Sí. ¡Ah! Tô morto, tío. Ala, no, levou no outro. Por bocas. Que sodes unhos bocas. Sí. No, no, xa tirei a ulti antes. Matei a 6 segundos. Sí, pero xa non está. Pero xa non está, tío. Non o podo matar. Matoume.
Polo ítem ese que ten. De curarse. Veña, corre. A vos salevos unha mao que che quita healing. Se vos sale unha mao que vos quita o healing a vos. Pero que cousa é? Sí, pero... A min reventaronme. Sin que mirara, sin que fixera nada, sabes? Dubidábalo. Tío, que me meteu un root. Putos pringaos, calade, calade. Your friend boy AFK. Que eres un indio. Sí, pero tamén entendín que eras un puto indio. En ruso. Que vai ser vikingo? Viches esa ulti? E el... Xa, non tiña daño. Tremendo. A ver.
Helps his mother. Iso que lle dicía eu, pero nunca paran de chegar, a verdad. Eu eu teño moitos bloqueados, tío, moitos. Bueno, pois sí.